Os días grandes da Guadalupe, especialmente o fin de festa, poden chegar a congregar en Rianxa ata 25.000 persoas. De aí a necesidade de deseñar un operativo especial de seguridade para evitar accidentes ou disturbios. Como cada ano, habilitaránse aparcamentos nos arredores do casco urbano, tanto na zona de Rianxiño como no xogo dos bolos e na saída cara Tanxil. Incorporaránse tamén ás quendas da vixilancia efectivos da Policía Local doutros concellos, así como tamén axentes da Garda Civil, persoal de protección civil, bombeiros e tamén persoal sanitario. Temos un dispositivo preparado de tráfico importante, temos os días de máis afluencia, por exemplo, o domingo, entre os tres turnos, temos entre 25 e 30 guardias, o último día, entre os tres guardias, entre o no turno da noite temos un reforzo grande que normalmente de 14 guardias, 4 pola mañán, 18, máis os do día, pero o día hai un servicio normal, e depois temos casi sempre o reforzo dunha patrulla dunha unidade da Guardia Civil. Ademais de regular o tráfico e velar pola tranquilidade da festa, serán os encargados de garantir a máxima seguridade en caso de accidente. De aí que a última noite os establecementos hostaleiros terán obriga de retirar as terrazas unha hora antes do comezo da cantata para manter despexadas as saídas da praza en caso de evacuación. Mandamos retirar desde unha hora antes da Rianxeira, en algúns sitios máis, mandamos retirar as terrazas todas das vías de acceso á Rianxeira ponte calquera emerxencia ou calquera estampida que se poida producir para que estén todas as vías de evacuación vacías e as ambulancias situadas en tres puntos do casco urbano con salidas por distintos puntos e para poder acceder rapidamente á plaza no caso de producirse unha emerxencia, porque cruzar toda a plaza prácticamente é imposible. Tamén se procederá a reforzar a varanda da Alameda do Campo de Arriba para evitar derrubamentos.